As borrascas de alto impacto que veñan despois de Nils está previsto que se chamen Oriana, Pedro, Regina, Samuel, Ciris, o que sería Tareixa para nós, Víctor e Vilma. E esperemos non ter que darlle outra volta ao abecedario. Que traerá Nils? Vémolo no mapa. Mañá notaremos de cheo o seu efecto. Volve o aviso laranxa no litoral galego, agás na Mariña, que será amarelo. Outra vez esperamos mar bravo, intensos refachos e forte ondada, que se manterán tamén durante toda a xornada do mércores. En terra, tanto no norte de Lugo como nas provincias atlánticas, estarán en aviso amarelo por chuvia. En 12 horas poderán superarse un día máis os 40 litros por metro cadrado. De feito, xa hoxe, no interior da provincia de Pontevedra, están nese nivel, nese aviso amarelo. Chove arreo en localidades como Cotobade, Cuntis, Poio ou Mondariz, dende primeira hora desta mañá. Así que paciencia, que quedan días de paraugas, a fin de semana Dios proverá. Imos ata a cidade do Lérez. A semana arranca con chuvia, tras unha fin de semana con moitas complicacións, Alba. Sí, Bernardo, foi unha fin de semana complicada. Moitos veciños tiveron que abandonar as súas casas por risco de anegamento, así que xa vos podedes imaginar como pasaron pois a noite do sábado e do domingo. Carmelo, moi bo día. Estábamos a dicir que o sábado foi un día complicado para vos, non? Moi complicado. O sábado pola tarde foi moi complicado porque se inundou aí a carretera e a agua pois non tiña salida, pasaban os coches, salpicaban todas as entradas das portas das casas e min inundou o sótano completamente. Eran as 4 da mañá, veu achicando agua. As 4:30 da mañá, claro, despertaches co garaxe completamente inundado de auga e ali te pusistes a limpar, non? Claro, o sótano completamente. Teño unha bomba aí achicando agua, pero non hai maneira. Mentres ali non desagüen, e aquí solución non nos dan ninguna. Canta auga che entrou na garaxe? Pois moita agua, medio metro de altura, máis ou menos, por entraría. E conseguiches desfacerte de... No, hasta mañá, hasta o día siguiente, nada. Ao final tuve que abandonar porque non había maneira. Non había maneira de sacar agua. Carmelo, isto non é a primeira vez que vos acontece, non? No. Nesta semana, entre esta semana e a pasada, esta é a terceira vez que ocorre. Cada vez que chove un pouco, 4 gotas, agora xa. E que ali a agua non sale para fora, non ten pa onde ir a agua. Claro, o problema está nos sumidoiros, non? Que non dan abasto. Claro, non dan avío. Aquí hai unha obra nova, isto non desaguan e non hai maneira. Estamos empantanados seguido. Eu que non podo ter un problema, bueno, eu máis os veciños, claro, ter un problema deste calibre e todos os días que chove, nunca ocorreu isto, que eu sepa, vaya. Pois, moitas grazas, compañeiros, xa vedes a desesperación cada vez que chove daqui dos veciños desta rúa.